Imos coa información deportiva, o Portus Apostoli trouxe un novo punto da súa visita a San Pablo. O Noia e o Real Betis sumaron un empate a 2 nun encontro igualado. O Noia Portus Apostoli non puido cumprir un dos obxectivos marcados para esta décimo xornada da primeira división da Liga Nacional de Fútbol Sala. O Cadro Noyes firmou un novo empate nesta ocasión na casa do Real Betis, nun encontro no que o marcador final reflectiu o 2 a 2 final. Eh, creo que, que nos tenemos que ir contentos ¿no? con, con el resultado y sobre todo porque creo que ha sido un partido equilibrado, ¿no? porque ha habido momentos para, para ambos equipos, ¿no? que hemos empezado muy bien en ataque, ¿no? pero a la vez creo que, que, que no hemos sabido competir. ¿no? Al final tenemos que entender que son, es verdad que somos un equipo recién llegado a la categoría, ¿no? que, que tenemos muchos jugadores de los que estaban la temporada pasada en una categoría inferior. que tenemos eh, pocas incorporaciones, eh, que estamos arrastrando bajas eh, importantes ¿no? cada, cada partido e que hoy veníamos pues, bueno, un poquito máis mermaos de, de habitual. ¿no? O inicio non foi o agarrado para os brancos, xa que no minuto dou recibiron o primeiro tanto. Lien aproveitou unha recuperación en primeira liña para bater a Enrique, que pouco puido facer para evitar o gol. Este comezo descolocou os noieses que tardaron en entrar en partido. Grazas á presión alta dos visitantes, Pirata forzou un erro bético que lle serviu para poñer o empate. Pouco lle durou a alegría o Portus Apostoli, xa que no 13 os locais transformaron un penalti que fixo o 2 a 1. Xa na segunda metade, Altamirano puxo 2 a 2 tras un gran pase de Jao Batista. No 31, Marcelo recibiu a segunda amarela, obrigando no a dar un paso atrás para defender. Os intentos do Betis non fructificaron, polo que igualada reinou no marcador. Dar unha buena al equipo por el esforzo en situación de, de inferioridade. Creo que, que la ha sostenido moi bien, ¿no? menos en, en a última jugada esta que, que en a incorporación de... suele pasar, defiendes bien el 3 para 4 posicional ¿no? y cuando se incorpora el cuarto jugador te genera todavía un, un mayor desorden ¿no? y, y ahí el Betis ha tenido la, la suya ¿no? para, para meter el tercero, no ha sido así luego hemos sacado al portero jugador con la intensidad es verdad que el Betis ya da 5 faltas pero estábamos físicamente reventados eh, nos costaba tener cuartetos equilibrados eh, piernas, posiciones eh, en roles y, y bueno, pues al final, visto como había ido el partido, eh, cómo estábamos el punto no era malo en ese momento O Noia suma xa 10 puntos e segue sétimo, además de ser o mellor visitante da primeira división. Agora xa miran para este sábado co de sumar a súa primeira vitoria no Agustín Mourís. En fronte estará o Magna Xota, décimo quinto clasificado. O partido comezará a unha do mediodía e as entradas para asistir ao encontro poden comprarse na plataforma online do club ou no local social do mesmo na rúa Cascasía entre as doce a unha da mañá e as seis e as 7 da tarde.